Bueno, moi boas tardes e benvidos ao primeiro día. Hoxe empezamos a semana da poesía na rúa. Durante 6 días o Batallón Literario da Costa da Morte toma, aínda que hoxe, por circunstancias coñecidas por todos, non podemos facelo na rúa, pero esperemos que o resto dos días creo que sí que vamos a poder estar en distintos emplazamentos de C para escoitar os poetas do Batallón Literario nestes actos previos á gala do vindeiro domingo 9 de agosto ás 9 da tarde no Auditorio Baldomero Cores, na que se procederá a entrega do premio do primeiro certame de poesía e relato curto Batallón Literario da Costa da Morte. Hoxe temos 3 figuras que vou a dicir, porque todos os días, pero hoxe para empezar, vamos a empezar xa por todo o alto, non? Empezamos con Modesto Fraga, con Ainhoa Conde e con María Canosa. Vou presentar primeiro a Modesto. Modesto Fraga, Fisterra, 1974, así que 52 anos o contemplan, e desos 52 anos, casi toda a vida adicada á cultura e á poesía, a Costa da Morte e moito a Fisterra tamén, hai que dicilo. Poeta e narrador, é un dos membros fundadores do Batallón Literario da Costa da Morte. Na actualidade dirixe a Biblioteca da Fisterranía, que é un proxecto editorial de recuperación da memoria cultural de Fisterra. Forma parte da Asociación de Escritores en Lingua Galega do Centro PEN de Galicia. Como poeta é autor dos libros do Amor Salgado, publicados xa choveu en 1997, pero con unha segunda edición neste ano 2026. Mar de ausencias, publicado tamén, xa choveu moito, no 99, pero con unha segunda edición no 2009, Ese extraño silencio do 2002, Derrotas con raíces 2007, Atlántica Luz 2015, Adagio por outono 2016, De Balarse en Pel 2017, Poesía amorosa escollida 2019. Bueno, como vedes, ten un currículum envesable e, ademais, desde o Concello de Cee estamos moi agradecidos porque está coordinando, axudándonos tamén con todo este primeiro certame, non? É autor da Guía Literaria de Fisterra, de Radeira Perla de Occidente, do 2015, e do ensaio As almas da Fisterranía, do 2025. Ademais de ser o biógrafo de varios persoeiros senlleiros de Fisterra, como Francisco Esmoriz Racamán, Ramón Marcote, Desiderio Paz Figueroa e Matías Escariz, non? E ten recibido diversos premios literarios, o Avelina Valladares, Francisco Añón, Concello de Vilalba, Rosalía de Castro ou Concello de Carral. Así que ninguén mellor que el para empezar esta semana de poesía, así que quedades con Modesto Fraga. Moitas gracias. Ben, moi boa tarde a todos e a todas. Moitísimas gracias a alcaldesa de Cee, membros da Corporación Municipal, querido Vítor. Eu síntome moi honrado de colaborar co Concello de Cee nesta iniciativa tan fermosa, nos 30 anos da fundación do Batallón Literario. A verdade é que nunca esperei tan boa acollida, tanto cariño, tanta entrega como estamos vivindo, non? Non só neste recitais, senón desde que empezamos, desde que Margot falou comigo para facer algo especial con motivo dos 30 aniversario do Batallón. Acabamos de fallar o premio hai uns días nun certame cunha altísima participación, cunha altísima calidade literaria dos traballos presentados. Foi para o xurado, a verdade, moi complicado. Non vos podedes imaginar a responsabilidade que un asume. Ao final, só gaña un, non? Cando éramos plenamente conscientes de que había moitos títulos que poderían perfectamente gañar tamén o premio. Bueno, hoxe, para min é un día moi especial. Comentaba yo a Vítor, hai un pouquiño, nós, hai 30 anos xusto, está tamén Manolo Lamela por aí, que foi unha persoa que nos apoiou moitísimo nese primeiro encontro. Falábamos de que a idea inicial era facer na Fundación Fernando Blanco este acto. A min emocioname moito porque vendo ainda hoxe as fotos dese día, fai 30 anos, hoxe está David tamén por aí, está Alexandre Nerio, están moitos do Xaime Trillo, moitos do Batallón. Ese día foi moi especial. María,
E vendo as fotos, claro, empezas a dicir, Dios mío, pasaron 30 anos e nós éramos un rapaces ali, non? Nese marco tan fermoso, cos cadros, non? O que para nós sempre significou o Instituto Fernando Blanco. Claro, comentaba eu, Dios, eu viña ahora ca idea de falar un pouquiño dese momento, pero bueno, a verdade é que estamos encantados tamén de facelo aquí. Bueno, vou ler poemas deste tempo, non? Destes anos, de distintos libros, non? Falaba Vítor antes do Amor Salgado, que foi o meu primeiro libro de poemas que escribín precisamente neses anos do batallón, no ano 96, que daquela eu tiña un bar, que era o Macondo, que era a sede do batallón. Eran os primeiros poemas adolescentes, non? Todos tivemos ese amor adolescente, esa relación na que pensamos que se acababa o mundo, non? Cando nos deixaba a moza ou o mozo. E, bueno, afortunadamente, pois ese libro, 30 anos despois, tamén coincidindo ca efeméride do batallón, ven de ser reeditado, e vou comenzar con eses poemas, que ademais tiven a sorte de que están magníficamente con fotografías de Juanma Belleira Ronquete, tamén un artista, xa de vos que fotos tan fermosas, que acompañan os poemas, non? O primeiro día así. Dende que ti te fuches pel mareira, fun náufrago de mar alén do río, fun fende equidistante, quente e frío, fun lúa e sol, estrela silandeira, fun terra de habitar tamén fronteira, fun dorna de augas turbias, fun navío, fun chuvia que iniciou a fin do estío, fun preso da soidade máis enlleira, fun tánatos no amor, na guerra esencia, recordos fun e obtiven na lembranza o espazo onde acougar a túa ausencia. Fun Eros, cando vin que a miña beira non tiven máis compaña que a louvanza, dende que ti te fuches, compañeira. Dese mesmo tempo, este soneto que sempre teño que recitar, que moitas persoas sempre me din ese xosei de memoria, pois ese poema que tamén naceu nesas servilletas nos tempos entre café e café, quería así. Aquel verán dixeches que me amabas, non era amor, mais ti falabas delo. Falabasme da unión do noso selo, e que era min soamente a quen buscabas. Aquel verán dixeches que me amabas, que ansiabas dentro o amor o máis sinxelo, percorrer cos teus beizos o meu pelo e tocarme como a só ti me tocabas. Aquel verán dixeches que me amabas, que non tiveras antes quen te amara, nin quen te amara tanto ti tiveras. Aquel verán dixeches que me amabas, dixeches que deixándome perderas o día en que para sempre te marchabas. Despois dese libro, tamén nas vivencias dos anos 90, publiquei este, Derrotas con raíces, que continúa un pouquiño esa temática amatoria, pero que inclúe tamén poemas noutro rexistro máis combativo, que tamén era ese espírito do batallón literario, non? O de reivindicar. Este poema titúlase Aviso para navegantes, e quero aproveitar para dedicarlo a miña irmán, a miña familia, aos meus primos, aos meus pais que están por aí, non? Ería así. Como negar que somos dunha estirpe por sempre avasalada? Como ignorar de pronto a orixe milenaria dos carballos embelecendo a lama da liñaxe? Como saber que vimos de algún lugar amargo perdido para sempre na fervenza? Ningunha patria é dona do seu tempo, ningún lugar é enteiramente noso. Xa Ulises regresou da súa Ítaca, coa derrota nos dedos cos que Penélope teceu a historia. A primeira odisea está por se escribir aínda. Como Fisterrán, non era menos que dedicarlle algúns poemas á miña matria natal, non? Poemas mariñeiros, que forman parte dun libro titulado Atlántica Luz. Como vedes, leva unha portada dunha foto de Camaño moi fermosa na Praia da Ribeira, antigamente o porto de Fisterra, onde se ve os homes e mulleres empuxando as lanchas do xeito do mar. Vou ler un par de poemas que están dedicados ás vítimas do Bonito. Aquí hai persoas maiores que coñecen o que sucedeu
que foi a maior traxedia en Fisterra, morreron moitas persoas da mesma familia, foi unha traxedia moi grande para Fisterra. E di así: mentiron as balizas e o mar tornouse un cadaleito negro. Arrombar aparellos, para que? Tamén en terra firme hai sórdidas falaxias nas que compre largar. Apurar cada lance, descargar as caixas ateijadas de peixe, abaratado, que nin a chona cubre para gastos. Cos dedos esgazados e a mirada perdida no horizonte, canso xa de mareas, sin graduras agrestes, ollos quedos. O vello mariñeiro de Fisterra non soña máis vitorias que o retorno, máis calmas que o lamento inevitable cando a derrota exixe o seu tributo. Por que ninguén responde ao berro da buína? Por que ninguén regresa con estrobos sen nome a inmensidade acuosa do naufraxio? No ano 2015 tiven a inmensa fortuna de gañar o premio de Carral cun libro titulado De Valar sen pel, que é o único libro meu, digamos, que rompe ca liña poética amatoria mareira, non? Que é un libro en clave feminino, é un homenaxe ás mulleres que fixeron cambiar o curso da historia, pero tamén ten poemas duros, sobre todo de compromiso coa causa palestina, con todas as causas que nos conmoven e que necesitan de nós, non? Tamén o que sucede en países como Siria, ese drama, non? Este está inspirado nunha nova que lín nun xornal no País sobre unha nena, non? Que se chamaba Ralia, que deu lugar a este poema. E di así: cando estoupou a bomba, a pequena Ralia xogaba no pozo común, a facer circuliños coa tona das augas, como todos os días á mesma hora. Aquela mañá de agosto, os danos colaterais obrigaron a abandonar o seu fogar, as súas bonecas, o seu balón, o seu tren de xoguete. En ocasións, aínda fala deles cando alguén, un fotógrafo da World Press, algún correspondente de guerra, lle pregunta pola súa orixe, pola súa familia, por aquel fogar humilde, polo pozo común que agora non existe. Tras varios intentos de cruzar o Mediterráneo, nun caiuco miserável, fuxindo da guerra no seu amado país, Ralia e miles de refuxiados máis soñan novos horizontes, ilusas expectativas, sombríos paraísos, pechados a cal e canto. Cando estoupou a bomba, Ralia tivo un mal presaxo e abriu os ollos. Agora dorme cada noite nunha caixa de cartón, asustada, aterecida e triste. Para rematar, un par de poemas que volven ás orixes, a do amor salgado. A miña poesía é un pouquiño cíclica, non? Hai poemas que levan a libros anteriores, que forman parte dun libro titulado Adagio por outono, que son sonetos. Eu teño unha débeda con Alexandre Nerium, que foi que me puxo o vicio da poesía, sobre todo da poesía clásica, con esas evocacións constantes aos autores, sobre todo do barroco español, do Renacemento, como Lope, Quevedo, Calderón, que eu sempre digo que son lecturas necesarias, non? O primeiro soneto titúlase Alba de luz e di así: antes de te encontrar nada era certo, pensei imaginarte esbelta, altiva, reterte nos meus soños fuxitiva, como unha dorna libre en mar aberto. Antes de te soñar, o desconcerto foi sombra, lúa gris na noite esquiva. Entre rochas auríferas, mar viva, montañas e crepúsculos, deserto. E apareciches ti entre a penumbra, traendo luz acesa ao meu retiro, nubes de ensoñación e primavera. Pensei que fora un soño, unha quimera, unha ilusión fugaz que se vislumbra como un suspiro apenas, un suspiro. E xa o segundo e último poema, que é un xogo entre os sentidos
do ser humano e as emocións que teñen que ver con cada sentido en particular, non? O titúlase precisamente coa razón dos sentidos. E di así: podo ver nos teus ollos o reflexo dos días de caricias e ternura, a ollada adolescente que é frescura, a tórrida paixón, cada latexo. Podo sentir e oír máis do que vexo, tocándote en silencio con dozura, bicándonos os dous na noite escura, nun mar de sensacións e de desexo. Podo ver e sentir, tamén tocarte, nesta luxuria alegre e silenciosa que a vida nos ofrece por instantes. Podo pulsar a lingua e degustarte, saboreando a flor máis deliciosa que emana do perfume dos amantes. Moitas gracias. Pois desta maravilla, porque ademais Modesto, aparte, transmite no momento de recitar que métete no que está contando dunha maneira que é increíble. Noraboa. E imos seguir agora con unha persoa, Ainhoa Conde, das máis novas, C 1997, graduada en Enxeñería Náutica, ni máis ni menos, e Transporte Marítimo. Foi galardoada en diversos certames literarios como o Novo Talentos de Coca-Cola ou o segundo certame Wagner de La Voz de Galicia. Autora dos libros Devotos do Destino 2022, Lo que debí decirte 2023, obra autobiográfica ilustrada por ela mesma, Non lo llames amor 2024 e Aurora 2024. O sea que sabedes, é unha produción máis recente, ela podemos dicir que é unha heredeira do batallón. Actualmente está ultimando unha nova obra literaria que levará por título Devotos de lo efímero e que será presentada o vindeiro mes de setembro, se a cabeza non me falla, o 20 de setembro tendes unha cita na Casa de Cultura con Ainhoa. Así que, cando queiras, Ainhoa, un correo de teu. Bueno, moitas gracias, en primeiro lugar, ao Concello de Cee, no seu nome Modesto, que foi o que contactou comigo para poder estar aquí, e especialmente tamén por coordinar coa miña complicada xenda, porque sei que é difícil. Eu estou en Madrid, normalmente fixo todo posible para que xusto o día que estou en Cee poida estar. Eu quería lervos, en primeiro lugar, un fragmento do meu último libro, bueno, de Devotos de lo efímero ainda non, de Aurora, porque foi unha obra que escribín, que compuxen e non presentei en ningún lado, así que vou ler o primeiro e o último. Sabemos que tenemos unha deuda pendiente. Sabemos que faltou honestidad en aquel abrazo. Sabemos que faltaron palabras en aquel discurso correcto. Sabemos que faltó mirarnos a los ojos y no reprimir el llanto. Y nos faltó abandonar el orgullo y desterrar las excusas. Y nos faltó el otro. Y ahora la deuda suma sus intereses, pero en forma de dolor. Este foi un texto composto na noite, porque esa é a característica de Aurora. Foron textos compostos ao longo da noite, madrugada, ata chegar ao amencer. E este foi o remate do mesmo libro. Antes de que me vaya, quería decirte que nada guardo como carga, que los errores compartidos solo fueron el lienzo de oscuro sobre el que se colgaron los aciertos para que acabasen brillando más, que cerraré la puerta, pero no de un violento golpe, sino despacio, mas con firmeza, segura de que es un paso necesario para avanzar en nuestros caminos. Y sin esperar a que ninguna otra se abra, puesto que, tras esa puerta, se encuentra mi espíritu libre con el motor a ralentí, esperando para recogerme. Quería que lo supieras,
pues me llevo un pedazo de tu corazón en la maleta, pero a cambio te he dejado una libreta con las palabras que nunca pude a nadie dedicar, sin decir adiós y sin esperar a que tú me lo digas. Simplemente con una carta de despedida y de agradecimiento por aquello que un día vivimos y que nos hizo sonreír sobre el mismo compás. Agora continúo con Lo que debí decirte, que é un libro sobre 70 cartas a algunhas das persoas e lugares da miña vida. E esta primeira, coa que abrín o libro, creo que pode identificarse bastante xente que traballa aquí no mundo do mar da Costa da Morte. Todavía quedáis vosotras, nacidas en Fisterra, nacidas en Muxía, vecinas de Cee e de Camariñas, concebidas desde el vientre del océano y bautizadas por la espuma que recubre vuestros pies. Todavía quedáis vosotras, mientras otras voces permanecen quietas en la orilla, desde el extremo de esa barrera que tantos no se atreven a cruzar. Esa barrera que separa un paseo marítimo en calma, al lado del mar, en el temporal bravío. Del arrastre de la corriente, del batir de las olas, de las heridas que las caídas por el viento provocan, siempre desde la barrera, sí, siempre desde tierra firme, quienes os observan. Pero vosotras cruzáis esa línea en cada mañana, en cada tarde de lluvia, en cada día desgarrado, en cada jornada de temor, en cada instante de incertidumbre, en el frío que cala vuestros huesos, en la llovizna, en el desaliento. Vosotras lleváis la valentía por bandera, el coraje por himno y la constancia por religión, porque vosotras sois siervas y señoras del océano abrasador, de los embates impredecibles, de las olas no premeditadas y de las ventiscas racheadas. Vosotras, quienes ponéis en riesgo vuestra voz, vuestra sonrisa y el corazón en la búsqueda de la vida marinera. Vosotras, insaciables luchadoras, cuyo sacrificio adorna los convites de quien no conoció el mar en su propia piel. Vosotras, siempre fieles a la marea, a la pleamar, a la cadencia. Siempre vosotras, que acompañáis al mar, a la sal, a la espuma, a la arena resbaladiza, al largazo, al olor atlántico. Ese perfume intenso cuando sopla el viento del sur, al que tenemos por costumbre llamar en esta zona como vendaval. Sois vosotras, mariscadoras, sois vosotras, gente de mar. El manifiesto de alabanza que las propias aguas entonarían de jubileo, de poder pronunciar nuestro idioma. Sois vosotras, siempre en silencio. Y el sonido cerrado de una caracola que aguarda otra noche más a ser escuchada por unas manos como las vuestras. E, xa para rematar, a miña primeira obra, imos marcha atrás, Devotos do Destino. E ao igual que Modesto, eu tamén vou escoller un fragmento que sempre teño que repetir porque foi o que máis me marcou a min, tanto no inicio da miña trayectoria como recente autora, como na miña propia vida persoal, que foi ese primeiro ano que pasei en Madrid, que foi un pouco complicado dende o punto de vista da morriña, non? Porque eu levaba toda a miña vida vivindo en Cee, vivindo nun pueblo, e de repente, Madrid. Bueno, houve momentos bons, houve momentos non tanto, e así naceu Sobrevivo na tua ausencia. Cando me separaron de ti, dos versos que susurrabas no meu oído cada anoitecer de lúa nova. Cando nos separaron á forza, da forza con que amarrabas as escamas da miña pel á túa liteira cara ao firmamento. Cando me arrebataron a alianza que un día sellamos en silencio, esa que só ti e máis eu coñecíamos. Cando me despoxaron do olor que deixabas impregnado nos meus vestidos, roubaron meu instinto. Desarmaron as letras das poesías que deixei de escribir. Saquearon o baúl das miñas emocións e deixaron o cheo de melancolía e desolación.
Esfiañaron os pétalos da rosa que guiaba as miñas ilusións no amencer e apagaron a chama da miña alma cun sopro seco e frío. Cando me separaron de ti, levaron a alma que portaba o meu corpo e deixárono mendigando á deriva por unha imaxe, unha canción, calquera recordo de ti que me empurrase a dar un paso ao fronte. Deshabilitaron o acceso á gaveta da miña cordura, meu equilibrio, meu sustento, miña dose diaria de vida en formato comprimido. E deixáronme sen cobertura de ti, e baixo a ameaza de non volver a verte, ata saldar unha débeda que eu non contraera. Pero estar encerrada nese cárcere de apatía, nesa soidade forzada, sen o teu alento, sen a túa voz, levoume a abrir unha porta nun lugar onde nin sequera había xanelas. Porque só teu sangue pode curar as miñas cicatrices. Só as túas caricias poden calmar a miña angustia. Só ti podes devolverme o sorriso co teu azul, espuma e sal. Sorriso, ese que nunca fun quen de volver a esbozar ata que me devolveron a ti, Galicia. Muchas gracias. Dos programas de Televisión de Galicia, formou parte desde os seus comenzos do Batallón Literario da Costa da Morte. A súa obra abrangue a práctica totalidade dos xéneros literarios, literatura infantil juvenil, narrativa, ensaio e poesía. A autora dunha prolixa obra destacan os títulos Bramido Maino, de 1997, Leo era un león, 2002, Faíscas, 2009, O Crebanoces, 2011, Acuario, 2012, A cazadora de estrelas, 2017, O lado do que dormes, 2019, ou Escola de Brusas, do 2024, entre outros. Como ensaísta, publicou Do A ao Z, no 2010, e A que altura está o ceo, 2016, en colaboración con Jorge Mira. No eido poético, deu ao prelo as obras Ronca o mar, 2011, e Vagalume de versos, no 2014. Recibiu numerosos premios, entre os que destacan o Merlín, o Certame Francisco Fernández del Riego, o Arume de Poesía para a Infancia ou o Pura e Dora Vázquez da Diputación de Ourense. Isto moi resumido, porque María é moita María. Así que quedades con María Canosa para poñer peche a esta primeira xornada e lembrarvos que mañá martes, ás 8:30 da tarde, Dios mediante o tempo permitirá, estaremos no Monumento Defensores das Liberdades, acompañados por outro elenco de luso como de hoxe, que son Marilar Aleixandre, Rafa Vilar e Rosalía Fernández Rial. Así que moitas gracias por asistir a esta primeira xornada. A Semana de Poesía na Rúa promete, a proba é todos os que nos acompañades hoxe. Así que, María, é a tua palabra. Toco o meu papel máis difícil, porque despois deles, claro, teño que ir eu. Vexo ali sorrir a David Creus, faime moita ilusión que este hoxe aquí, porque a época na que eu máis escribín poesía, sobre todo para adultos, foi a do Batallón Literario da Costa da Morte. Logo fixen poesía infantil, moito, pero de adultos pouco. Entón parecíame fermoso traer aquí algúns dos poemas que recitei un día no Salón de Actos do Fernando Blanco, un poemario que eu titulei Eu María, e que me dixo David, en canto baixei, que lle gustara moitísimo xa o título. Esa era a Eu María, escribía poesía que falaba un pouquiño de como era eu daquela, pero tamén de como sigo sendo agora, porque somos o que nos imos transformando, pero tamén de onde vimos. Entón vou empezar con ese poema e despois xa me dis que tal, vale, David? É mar ou un anaco de ceo? Son pingas de escuma ou pequenas estrelas? É difícil discernir, non importa. Non pretendía preixar nin o mar, nin o ceo,
nin as pingas de escuma, nin o pó de estrelas. Só quería navegar na reflexión, sensibilizarme coa luz ante unha cor, agromar ideas e sentimentos. Conseguino, aínda podo. Eu sempre digo que son de C, que me coñece sempre me di que levo C na boca, por algo será. Encántame os veráns, de C, os veráns culturais, moitísimo, pero tamén os invernos, que creo que son moito parte de nós e que, aínda que eran moi lamacentos e sair da casa con tanto día de chuvia era moi complexo, eu agora botos de menos. Imposible sair e agocho a cabeza tras os cristais da fiestra. Hoxe non hai xente na rúa. Ninguén abandona o seu acubillo. Zoa xélido o vento de imperceptibles sons. Que se move? Nada. Ninguén. Non hai xente na vila. Chegou o inverno. As luces amarelas. As portas pechadas. Silencio. Quietude. O cristal que dá a rúa acugúlase de bafo. O inverno prosegue, frío e húmido, distante, lánguido e tristeiro. O ceo laranxa, as nubes tebrosas e a mente remexendo na memoria. Dicía que ese eu María era o meu eu do tempo do batallón, pero unha tamén é consciente de que se foi convertendo das teimas que ten polo que foi escribindo. Entón eu teño unha teima que seguro que todos vos coñecedes, que é unir sempre cifras e letras, e xa daquela escribín un poema que fala un pouquiño diso. Por medir, non mido os números, as letras, as rimas, as verbas. O ancho, o alto, o groso, o delgado. O mar, as areas, o sol, as estrelas, o pranto, a risa, a noite, o día, o máis e o menos, o falso ou o certo, as luces, as tebras, as puñadas, as apertas, a calma, o vento, os bicos, o tempo. E, ademais, dos números e das letras, eu sempre volvo ao mar. De feito, moitas veces teño un lema escrito en moitos lugares que é sempre o mar. Pois aquí tamén o mar e o vento salgado. Creo, aí si creo, no vento salgado do encarnizado horizonte, que acouga suspiros e laios no medio da escuridade, que remexe nas follas e a terra, nas entrañas do arume, na bravura do océano, que ferve na espesura no cerne do mar. Brisa e respiro azul, tempero do lume, acougo da treboada. E tiven sorte de que hai aquí unha balea fermosa, porque o último poema que vou ler dese pequeno poemario comeza con elas, con un canto de baleas berrando o lonxe. Penduraba ferido baixo a liña do solpor. Unha imaxe, unha lembranza, un desexo, unha ilusión. Sen acurtar distancias, baixo o frío do outono, a luz da lúa, só soubo, expiro o meu interior. Teño publicado algo de poesía para adultos, pero a verdade é que moi pouco, e o último que publiquei foi un poema que me pediu Alexandre Manolo para un libro que é Aquén do mar, outra vez ao mar, para que vexades que non saímos moito do que é noso,
no que me fixo moitísima ilusión participar. Non estaba preparado, nin eu lembraba aquel primeiro poemario que era Eu María, e resulta que o poema co que participei nesta escolma, digamos que unha variante de Eu María, porque se titula O meu nome. Sigo sendo María, pero agora outra María, e veredes agora cal. Preguntas quen son? Como se fose incógnita dunha única resposta. Como se puidese apreixar todo o voo dunha ave nunha imaxe instantánea. Igual de imposible é reducir o universo a unha presada de palabras. Resulta inxusto, parcial e ferinte. A explicación do meu nome habita nos ollos de Ana detidos nun solpor en lires. Repenica en silencio, igual que a risa de Mariña, a chover sobre a terra de Cee. Por veces, só se me atopa nas cicatrices máis delicadas, as que cura o proído incesante do mar bravo e salgado de Fisterra, nese alento húmido de brétema que se incrusta nos osos. Outros días, son luz de sol en lugares incertos, procurando novos horizontes, sentimentos por descubrir e mares aínda sen navegar. Son raíz e camiño. E agora, sácase para rematar, vou ler uns poemas de outro poemario que eu titulei co nome dun mes, de maio, que é un mes para min moi importante, porque nel aconteceron cousas ben importantes na miña vida, algunhas moi felices e outras, pois, un pouco máis tristes. Maio é o comezo dunha nova vida, pero tamén o mes no que se apagaron outras. E vou comezar precisamente por eses silencios. Afoguei na choiva dos silencios impostos, como unha marcha silente, sementando de noite todos os ceos do mundo. Coma se non houbese abrente en cada treboada que se me desata por dentro. Como se o aire de inverno viaxase a eternidade para axear o tempo. Como se o infinito pendurase dos teus ollos, xustamente na hora azul. E agora vou falar doutro vendaval, como o de Ainhoa, pero este implacable, que borra ás veces lembranzas. Virá o día máis longo e barrerá implacable a rúa das lembranzas nun vendaval de boaxa. Quedarán esparexidos calfebres despois da doenza os anacos do adeus feito refugallo. En cada recuncho vougo unha bágoa terecida. Por cada lembranza, unha guilloada no peito. Que longos se fan os días despois da fin de maio, co sol encarnizado a riscar o solpor. Pero como a min me gusta rematar con cousas fermosas, pois neste poemario volvo á infancia, que para min foi un tempo inmensamente feliz, foi unha afortunada. Por un tempo, fun emperatriz dun imperio invencible que fomos construíndo paseniño no tempo, conquistando anacos do corazón con batallas de alumiños. Por un tempo, fun raíña indiscutible de todos os mundos que demos imaginado sempre xuntos. Por un tempo, non houbo misterios imposibles de resolver, nin desexos inalcanzables. Por un tempo, o mundo xiraba en torno a min. Por un tempo. Mais os soños acaban esnaquizándose, fundindo as cores entre o branco e o negro. E na oscuridade xa non queda tempo, nin piedade, nin sorrisos, porque cando marchaches, levaches contigo o universo inteiro, pero a volver. Moitas grazas.
falar algo, pois nada, solamente moitísimas gracias. Para mí é realmente un verdadeiro soño. É unha idea que tiña xa fai moito tempo, o de facer o primeiro certamen do Batallón Literario da Costa da Morte. E, bueno, decidíme xa neste ano, porque facía o 30 aniversario, isto vai a perdurar xa de por vida, ano tras ano vai a continuar. Eu creo que se lle debía ao Batallón Literario este recoñecemento e que as novas xeracións coñezan o que fixeron no seu día, que agora parece que pode ser fácil, pero fai 30 anos ese paso que deron, non? De ir a sair ás rúas a facer poesía e que agora se lean e se estudien nos colexios, pois a importancia que nos deu a Costa da Morte. Solamente teño palabras de agradecemento, que nazcance para mí un orgullo como non que este primer certamen do Batallón Literario, e solamente teño que dicir moitísimas gracias, e que hoxe volvedes de novo á rúa. Para min, personalmente, é un soño cumprido, a nivel persoal, pero non solamente persoal, como representante do Concello, como alcaldesa de C, aínda máis, porque hoxe sí que nace algo grande, non solamente para C, senón para toda a Costa da Morte. Moitísimas gracias.